Que tal, saudos? Detido o presunto autor de varios roubos cometidos durante os últimos meses en Rianxo e Boiro. Trátase dun veciño de Rianxo. A Garda Civil deu con el cando acababa de roubar nunha lavandería de Cima de Vila. Ampliamos de contado xusto despois dos titulares. Concentración en Vilagarcía da plataforma galega Vivenda Xa para reivindicar o dereito a unha vivenda digna. Demandan, por exemplo, unha suba do IBI ás vivendas baleiras, a solicitude á Xunta da declaración de zona tensionada, máis control sobre as vivendas de uso turístico ou aumentar a oferta de solo para a construción de vivenda pública. O BNG demanda un plan de aproveitamento para a planta de Serbia en Lousame despois de que a mancomunidade Serra do Barbanza se aderise a Sogama. Os nacionalistas opóñense ao peche das instalacións que suporía a perda de máis dun cento de empregos, maioritariamente femininos. A Deputación de Pontevedra mellorará os quirófanos do Centro de Acollida e Protección de Animais, o CAN, en Meis. A Administración Provincial investirá 20.000 euros para mellorar o servizo de control de colonias felinas posto en marcha pola Deputación. A Policía Nacional de Vilagarcía pon o foco na ciberseguridade. Este xoves van ofrecer na cidade unha charla aberta á cidadanía sobre estafas a través da internet. A campaña pretende ser unha chamada de atención aos riscos que nos podemos atopar a través do correo electrónico ou no teléfono móvil. E Fran Sieira presentará en Ribeira o seu novo espectáculo Ben Querer, un show de danza con música en directo que aborda o autocuidado emocional. O vindeiro xoves sairán á venda as entradas para a actuación que terá lugar o 2 de maio no Auditorio Ribeirense. Asuntos que tratamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. A Garda Civil de Boiro procedeu á detención do presunto autor de varios roubos cometidos nos últimos meses en Rianxo e Boiro. Precisamente os axentes deron con el cando acababa de roubar nunha lavandería situada no lugar boirense de Cima de Vila. Trátase dun veciño de Rianxo que se lle imputan máis dunha dúcia de roubos con violencia cometidos en tendas de electrodomésticos, supermercados ou locais hostaleiros. Dado que se trata dun delincuente reincidente, o xuíz decretou o seu ingreso en prisión. Ferido leve o conductor dun tractor tras sufrir un accidente na Pobra. O sinistro acontecía na tarde deste pasado luns nunha pista do lugar de Posmarcos cando o vehículo emborcou deixando o conductor atrapado na cabina. Foi necesaria a intervención dos bombeiros de Boiro e Ribeira para escarcerar a víctima que presentaba diversas feridas, aínda que non revestían gravidade. Aínda así foi trasladado ao Hospital do Barbanza en ambulancia para avaliar o alcance das lesións. Un atropelo en Portonovo, en Sanxenxo, deixa unha muller ferida. A vítima, duns 60 anos, foi alcanzada por un vehículo cando estaba a cruzar co seu can nun paso de peóns da Avenida de Galicia. Sufriu un golpe na cabeza, polo que foi trasladado ao Centro Médico de Vilalonga. De ali foi derivada en helicóptero ao Hospital do Montecelo. Dase a circunstancia de que o helicóptero se atopaba na zona para atender un accidente laboral na fábrica Campo. Ali, dous traballadores sufriron unha descarga eléctrica. Tamén foron trasladados ao Montecelo con cortes nas mans, neste caso, en principio, con feridas de carácter leve. Das 6 persoas que faleceron no primeiro semestre deste 2026 en estradas da provincia de Pontevedra, 5 eran persoas maiores que morreron atropeladas. É a cifra sobre a que chama a atención a subdelegación do Goberno, que advirte supera todos os rexistros anteriores. Tanto é así que o subdelegado Abel Losada vende dirixirse por carta aos 61 concellos pontevedreses alertando desta situación e pedindo aos municipios que se sumen á campaña de información da Dirección Xeral de Tráfico. Ata o momento, só se tiñan unidos concellos de Vilaboa, Ribadumia, Pazos de Borbén, Covelo, Arbo e Pontareas, polo que Losada reitera o ofrecemento. As sesións formativas dirixidas especialmente ao colectivo de persoas maiores darán comezo en Vilaboa o vindeiro 22 de abril.
A Xunta lanza unha nova convocatoria da liña de axudas para comprar vivendas nos centros históricos e vivenda protexida. Cun orzamento de 2 millóns de euros procedentes de fondos autonómicos, as achegas poden acadar os 15.000 euros no primeiro caso e os 20.000 no segundo. O prazo de solicitudes abrirase o 15 deste mes e permanecerá aberto ata o 15 de outubro. No 2025 beneficiáronse máis de 200 persoas. 2 millóns de euros para axudar a compra de vivenda nos cascos históricos e de vivendas protexidas. É a nova convocatoria da liña de achegas posta en marcha pola Xunta de Galicia. As axudas para a compra en centros históricos alcanzan os 12.800 euros se es menor de 36 anos e 10.800 se es maior de 36 anos. E as axudas para a compra de vivenda protegida poden alcanzar os 20.000 euros de axudas. Animo a todas aquelas persoas que estén pensando en comprar unha vivenda en centros históricos ou a que o fagan con esta axuda da Xunta de Galicia. A finalidade é doble, é por unha banda facilitar o acceso á vivenda, pero tamén encher de vida os cascos históricos que temos en Galicia. María Martínez visitou hoxe en Pontevedra unha das vivendas adquiridas a través desta liña, un inmoble situado na Rúa Real, no corazón do casco histórico da cidade. A conselleira destacou que a súa propietaria foi a única que se acolleu a estas axudas na capital pontevedresa o ano pasado. En toda Galicia beneficiáronse 218 persoas, 82 que compraron en cascos históricos e 136 que mercaron vivenda protexida. Nos pola nosa banda xa temos convocado a axuda de Fogar Vivo, xa temos o aval mozo, que por certo é compatible con estas liñas de axuda, é dicir, aquela persoa que solicite a compra de vivenda, a axuda para a compra de vivenda, poderá tamén solicitar o aval mozo ou o aval para a compra de vivenda protexida. Allegue subliñou que con estas dúas novas modalidades de achegas a Xunta xa ten convocadas todas as liñas de axudas no eido da vivenda e volveu exixir ao Goberno Central a aprobación do Plan Estatal de Vivenda para poñer en marcha as liñas cofinanciadas o seu abeiro. Todas as comunidades autónomas estamos á espera da aprobación dese plan estatal para convocar, por exemplo, as liñas de axuda ao alugueiro ou as liñas de axuda para renovar ventás ou para eficiencia enerxética nas comunidades de propietarios. Tras a publicación hoxe no Diario Oficial de Galicia desta nova convocatoria, o prazo para solicitalas comeza o vindeiro 15 de abril e permanecerá aberto ata o 15 de outubro. Poderán solicitar estas achegas as persoas que teñan adquirido as súas vivendas dende o pasado 15 de outubro do 2025 ata o 15 de outubro deste 2026. Concentración en Vilagarcía para reivindicar o dereito a unha vivenda digna, convocatoria parte da plataforma galega Vivenda Xa, que reclama que concellos como Vilagarcían tomen medidas para facilitar o acceso a un fogar. Demandan, por exemplo, unha suba do IBI ás vivendas baleiras, a solicitude á Xunta da declaración de zona tensionada, máis control sobre as vivendas de uso turístico ou aumentar a oferta de solo para a construción de vivenda pública. A plataforma galega Vivenda Xa naceu hai pouco máis dun ano. Hoxe chegaron a Vilagarcía para poñelo foco nas vilas de tamaño medio do país porque a crise da vivenda non só afecta ás grandes cidades. Explican que municipios como este están sufrindo problema coa mesma intensidade. Decidimos comezar por Vilagarcía porque é unha das vilas, de máis entidade fora do que é as cidades, e ademais tendo en conta que é un concello gobernado polo alcalde que resulta ser o presidente da Federación Galega de Municipios, e pensamos que fai falta dar este toque de atención e que se tomen medidas que son simples, que se poden tomar desde a administración local. Entre as medidas que propoñen, a suba do IBI ás vivendas baleiras, a solicitude á Xunta da declaración de zona tensionada ou máis control sobre as vivendas de uso turístico. Moita xente ten vivendas turísticas e é unha forma de ingresos. Non estamos en contra de que existan, é un sector que xa está aí, pero entendemos que ten que haber un control, non poden proliferar de calquera maneira, teñen que cumprir unha serie de normas, non? E en tal caso pensamos que non se debe fomentar a súa proliferación, senón o seu control. Tamén demandan mobilizar máis solo para a vivenda pública real. Pensamos que debe haber máis, non é só unha cuestión de cantidade, senón de cualidade. Son vivendas públicas que nós queremos que sexan públicas sempre, non que aos anos poidan volver ao mercado e entrar na roda especulativa de novo, e tamén pensamos que teñen que ser uns prezos que a xente pode asumir. Tras a concentración, a plataforma presentou no rexistro unha proposta de moción coas súas demandas.
O BNG demanda un plan de aproveitamento da planta de Serbia en Lousame despois de que a Mancomunidade de Serra do Barbanza se aderise a Sogama. Os nacionalistas opóñense ao peche das instalacións que suporía a perda de máis dun cento de empregos, maioritariamente femininos. A través da súa deputada no Parlamento, Rosana Pérez, o BNG exixe á Xunta de Galicia que estableza un marco de negociación coa Mancomunidade Serra do Barbanza para poñer en marcha un plan conxunto de aproveitamento da planta de Serbia en Lousame. Mediante esta iniciativa é que se sente a negociar entre a propia Consellería e a Mancomunidade precisamente o futuro desas instalacións e o futuro deses postos de traballo. En segundo lugar, que a Consellería e a Mancomunidade colaboren en elaborar un plan de investimentos que poña a andar ese novo modelo, que sea ese punto de partida desa alternativa a Sogama, desa alternativa medioambientalmente máis válida e, en último lugar, que se teñan en conta en todo ese proceso todos os postos de traballo, que non só se deberán manter os que hai, sino incluso potencialos e mesmo agrandalos. Os nacionalistas opóñense ao peche do complexo medioambiental actualmente co vertedoiro colmatado e apostan pola súa modernización para descentralizar a xestión de residuos e manter os postos de traballo. Dentro dunha crise que se ven dando, sobre todo desde a colmatación do vertedeiro, a Xunta tiña dúas opcións. Unha era aceptar o rexeite, é dicir, bueno, pois todo aquel residuo que ten que ir a vertedoiro e pois aproveitar esta planta de Lousame para un pouco aproveitar todas as súas potencialidades de cara á xestión da reciclaxe. Estaríamos falando nese sentido pois de unha colaboración entre a Mancomunidade e a Xunta para un modelo de xestión dos residuos que sexa máis descentralizado, máis sostible, máis eficiente e xerador de emprego. Estamos falando, ademais, pois dunha planta, sobre todo no que representa a triaxe, a separación do lixo, que supón un sector prácticamente na súa totalidade feminizado, e a Xunta o que está abocando, propiciando o abandono desta planta de Serbia é pois a perda de moitos postos de traballo. Dende o BNG responsabilizan a Xunta de impoñer o modelo de Sogama como monopolio, apostando polo peche dunha planta que suporía un sistema de xestión de residuos máis próximo, sostible e respetuoso co medio ambiente. E a Deputación de Pontevedra mellorará os quirófanos do Centro de Acollida e Protección de Animais, o CAN. A Administración Provincial investirá 20.000 euros nestas instalacións da Armenteira, en Meis. O obxectivo é mellorar o servizo de control de colonias felinas posto en marcha pola Deputación. Nos 2 anos de funcionamento atendeu xa preto de 1.800 gatos. No 2024, a Deputación de Pontevedra puxo en marcha unha campaña de control de colonias felinas. A través do Centro de Acollida e Protección de Animais, CAN, os gatos identifícanse, esterilízanse, vacínanse e desparasítanse. Agora, a Administración Provincial investirá 20.000 euros para mellorar o equipamento dos quirófanos. Que o facemos a modo de investimento tamén. Vimos agora de realizar un investimento de 20.000 euros para toda a parte de mellora de quirófanos e todo o que ten que ver coa atención sanitaria das intervencións que aquí se realizan. Estes cartos dirixiránse a compra de material de quirófano, un novo equipo de análise de sangue e de tratamentos e unha nova mesa para cirurxías. Este servizo de control de colonias felinas beneficia a 40 concellos pontevedreses. En estes 2 anos atendeu a preto de 1.800 gatos. Máis de 40 concellos que están adheridos. En case 2 anos fomos quenes de esterilizar a case 1.800 gatos. E para nós, para a Deputación, isto é unha prioridade. Ademais, Luís López destacou que entre os anos 2025 e o que vai de 2026 o CAN xestionou a adopción de 620 cans. Neste tempo foron atendidos 2.150 avisos de recollida, recuperáronse máis de 1.300 animais e foron devoltos ás súas familias 650. De feito, vamos a lanzar unha nova campaña de adopción destinando 30.000 euros onde queremos poñer o foco nos efectos positivos da adopción, toda vez que promoves o exercicio
o contacto social e beneficios que están contrastados e probados de mellora en saúde mental. Dende a Deputación apuntan que o 70% dos animais que entran en can conseguen ser adoptados e o período de estancia media é de 80 días. Actualmente nas instalacións da Armenteira residen 180 cans, dos cales 54 son cachorros, agardando que unha familia os adopte. Bueno, e a volta da publicidade afondaremos nese novo espectáculo de Fran Sieiro, Ben Querer, que chega a Ribeira o vindeiro 2 de maio. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O persoal da base do 061 de Pontevedra xa conta cunhas instalacións renovadas. A Consellería de Sanidade destinou 100.000 euros para redistribuir e ampliar os espazos, grazas tamén á cesión dun local anexo. Esta intervención permitiu incorporar 2 habitacións máis, un almacén e outro vestiario. Este martes o conselleiro visitou a base que dixo conta cunhas instalacións máis funcionais, acolledoras e confortables. O objetivo da visita de hoxe dobre, por unha banda, poñer en valor o que é o magnífico trabajo que realiza a 061 na nosa comunidade autónoma, un traballo durante 24 horas os 365 días do ano, ¿no? E en segundo lugar, ¿no? Pues, coñecer de primeira man pues, toda a obra, ¿no? Que se fai esta base, ¿no? De esta renovación que a convierte pues, en un dispositivo sanitario pues, máis accesible, máis sostible, tamén máis funcional e tamén con máis confort, ¿no? Para que son os profesionais que traballan no 061, ¿no? Na súa visita a Pontevedra, Gómez Caamaño salientou tamén a publicación no Diario Oficial de Galicia da nova lei que blinda a protección do persoal de sanidade, unha norma que prevé ademais sancións por agresións aos técnicos de emerxencias. Esta modificación da Lei de Saúde que entra en vigor este mércores é, segundo o conselleiro, unha reforma histórica que protexe a todos os sanitarios con independencia de se traballan nun centro público ou privado. Para Gómez Caamaño, a norma centrase no reforzo da prevención, a formación e a protección das víctimas e busca dar resposta a novas formas de violencia, recoñecendo ademais da física e a verbal a violencia digital. O IES de Porto do Son poderá volver a utilizar o seu pabillón o vindeiro curso despois de 2 anos inutilizado por mor dun temporal que derrubou por completo un dos muros da instalación. A Xunta acaba de adxudicar a reconstrución por un valor de 270.000 euros e a encargada de executar este peche será a empresa Construccións Iglesias Mera, que disporá de 3 meses para finalizar a obra. O proxecto contempla un peche de case 4 metros de altura con paneis prefabricados de formigón e a instalación dunha cuberta de aluminio que permita a iluminación, ventilación e protección das chuvias laterais. Procederase tamén á colocación dunha nova cuberta nos vestiarios. A Consellería do Mar investirá 100.000 euros na renovación integral do pavimento de madeira do pantalón profesional para embarcacións pesqueiras e mexilloeiras de Vilanova. Esta actuación enmárcase nun contrato global para unha decena de portos galegos que se atopa a día de hoxe en licitación por un importe de 640.000 euros. Con este plan, Portos de Galicia reforzará a resistencia das instalacións no Porto Vilanovés, pero tamén noutros da nosa contorna, como o do Grove, o Carril, Muros, o da Barquilla en Outes, Ribeira e a Pobra. As obras previstas consisten no desmonte do pavimento de madeira de pasarelas, pantaláns e fingers deteriorados e sustitución por novo pavimento tecnolóxico de maior duración e resistencia ante condicións climatolóxicas adversas. E Vilagarcía porá a punto as instalacións dos campos de fútbol da Pelada e Vilaxoán. Será a través dunha partida de 100.000 euros do terceiro Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas da Deputación de Pontevedra. Este venres, a Xunta de Goberno Provincial aprobará esa achega para estes 2 proxectos centrados na reposición dos muros de peche dos recintos. No caso da Pelada, parte do muro atopase en mal estado e inclinado. Erguerase un novo muro de 30 metros. Ademais, tamén se procederá
a ampliar a cuberta da zona das gradas cun sistema estructural similar ao actual. Por outra banda, no campo de Vilaxoán detectouse unha falta de estabilidade por mor da oxidación das varas de reforzo que ao aumentar de volume pola corrosión producen fendas. Construirase un novo peche que terá un primeiro tramo de formigón armado na contorna do portalón de entrada. Consiste na reparación deste muro que temos aquí no campo da Pelada, que ao final van a ser sobre 30 metros. Vamos a dar tamén unha zona, un reforzo tamén dese muro, e ademais vamos a ampliar un pouco a cuberta, para chegar a cuberta que chegue a cubrir toda a zona de grada. Temos que facer tamén unha reparación no campo de Vilaxoán, que tamén un muro que vemos que empeza a estar un pouco deteriorado. Este venres, o día 10, xa vai a Xunta de Goberno da Diputación de Pontevedra por aprobación deste plan. Estas obras, como ben dicía Carlos, do campo de fútbol aquí da Pelada, do de Vilaxoán, de algunhas LEDs que tamén se cambiaron, de algúns bancos que se meteron, pois é dentro do terceiro plan de infraestructuras deportivos da Diputación de Pontevedra. O Concello da Pobra e a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica organizan unha serie de actos para conmemorar o Día da República. O programa inclúe a presentación dun libro do investigador José Antonio Pérez Fernández sobre Manuel Hermo e o nomeamento do autor como republicano de honra. A Pobra continúa co seu compromiso de honrar as vítimas da represión franquista e reivindicar a recuperación da memoria democrática. Así, o Concello colaborará cos actos programados pola Comisión da Memoria Histórica do Barbanza co gallo do Día da República. Que nos queremos continuar co compromiso que adquirimos, sobre todo eu cando collen a Concellería de Memoria Histórica, pois ese compromiso de loitar un pouco por a honra das vítimas da represión franquista, e reivindicar un pouco esa memoria democrática que tanto se necesita. Os actos comezarán este venres ás 8 da tarde no auditorio da Biblioteca coa presentación dun libro sobre Manuel Hermo Vidal, no que o investigador José Antonio Pérez Fernández repasa a traxectoria vital e política do que fora tenente alcalde da Pobra ata a súa detención e posterior fusilamento. Na primeira das dúas corporacións, porque houve dúas ao mesmo tempo, esa era teniente alcalde, e logo así ata chegar a 1936, cando como tenente alcalde e logo da fusida do resto dos membros da corporación, el se queda como responsable do Concello e el quen entrega as chaves e participa ademais no primeiro pleno do novo Concello nomeado polas forzas sublevadas para entregar as chaves das dependencias municipais aos novos dirixentes que tomaron pola forza o Concello. E a terceira e última parte é a detención de Manuel Hermo, as penurias e todos os agravios que sufriu, primeiro aquí no cárcere municipal da Pobra e logo xa en Santiago, onde trasladan en xaneiro de 1937. Hai que dicir que foi detido nada máis chegaran as tropas o 28 de xullo de 1936. O domingo 12 os actos desplazaránse ao Confurco ante o Monumento pola Memoria Histórica, onde se procederá ao nomeamento como republicano de honra de José Antonio Pérez Fernández e realizarase unha ofrenda floral en lembranza das vítimas do franquismo. O acto desenvolvese con un programa sinxelo pero profundamente significativo. Comezaremos coa lectura dun poema de Manuel Cartea que nos axudará a poñer en palabras a memoria e a emoción deste entorno. A continuación procedemos ao nomeamento de José Antonio Pérez Fernández como republicano de honra en reconhecemento do seu compromiso coa memoria democrática. Seguidamente realizamos unha ofrenda floral en lembranza de todas as vítimas, un xesto colectivo de respeto e de gratitude. O acto contará tamén coa actuación musical a cargo de Aldara, Sara e Bernal, que contribuirán a crear unha especie de recollemento e homenaxe. A xornada rematará cun xantar de confraternidade aberto a todos os asistentes. A Policía Nacional de Vilagarcía pon o foco na ciberseguridade. Este xoves van ofrecer unha charla aberta á cidadanía sobre estafas a través da internet. A campaña pretende ser unha chamada de atención aos riscos que nos podemos atopar a través do correo electrónico ou do teléfono móvil. Dende a policía explican que calotes a través de chamadas, mensaxes ou ligazóns de falsos perfís son cada vez máis habituais e que todos podemos acabar sendo víctimas. A través desta campaña fan un chamamento á cidadanía para actuar con calma
calma ante a chegada deste tipo de comunicacións porque advirten son timos que tiran da urxencia e do inmediato. A charla vaise celebrar no auditorio de Vilagarcía este xoves ás 8 do serán. La ciberdelincuencia mueve más dinero que el narcotráfico. Que estamos en esta zona, mueve más dinero que el narcotráfico. El narcotráfico mueve dinero, mueve más dinero que el narcotráfico. Y estos ciberdelincuentes no buscan un millonario, buscan miles de personas anónimas que les puedan ir sacando poco a poco su dinero. Buscan, lo que buscan es la urgencia, buscan ese miedo. Siempre ese miedo, esa premura, el que si no lo haces ahora te va a causar un daño que luego no lo vas a poder reparar. Entonces es eso, el gancho más habitual es ese mensaje, ese correo electrónico que te dice que cliques ahí para solucionar ese supuesto problema que tienes. Ese es el gancho principal. Luego hay muchas más modalidades, las llamadas y demás, que todos conocemos también, que nos llaman, que se hacen pasar por nuestro banco, se hacen pasar por nuestra compañía de gas, etcétera, etcétera. Fran Sieira presentará en Ribeira o seu novo espectáculo Ben Querer, un show de danza con música en directo que aborda o autocoidado emocional. O vindeiro xoves sairán á venda as entradas para a actuación que vai ter lugar o día 2 de maio no Auditorio Ribeirense. O artista ribeirense Fran Sieira volverá a ser profeta na súa terra coa estrea do espectáculo Ben Querer no Auditorio Municipal o próximo 2 de maio. O bailarín, que adoita estar acompañado dun nutrido corpo de baile, sairá desta volta a escena só, acompañado únicamente polo dúo musical Camaño e Meixeiras. Despois de 8 anos, pois atrevínme a expoñerme máis no escenario, non? Levo moitos anos como moi acompañado, cunha equipa moi grande, que me arroupa e iso, fai que este dunha maneira pois máis tranquilo e máis acollido, non? Neste caso, decidíme montar un solo de danza, tamén pensando un pouco como se move a danza tamén a nivel galego. E en principio falei con Camaño Meixeiras, con Antía e con Sabela para que me prestaran a súa música, que sempre fui moi fan dela, sempre dixen que quería traballar con elas e ao final acabamos pois traballando en conxunto e estando as tres xuntas en escena. Ben Querer fala do autocoidado emocional. Ademais dunha fonda reflexión sobre a autoexixencia e o cuidado emocional, este espectáculo pretende romper barreiras incorporando recursos para que as persoas con discapacidade visual ou auditiva poidan conectar con el. Vai a ser unha obra inclusiva, unha obra que aposta pois por moitísimas novidades, non, no tema da inclusión, porque vai haber pois un itinerario previo, me parece, para persoas invidentes. Vai haber pois tamén o que son as mochilas para poder disfrutar as persoas que teñan pois problemas de ceguera, vai haber linguaxe de signos e polo tanto é unha obra pois para todo o mundo. Algo que nos parece fundamental e que tamén pois traballaremos desde o Departamento de Culturas do Concello de Ribeira para que sexa algo que pois en un período a curto, medio plazo poida estar xa integrado totalmente neste auditorio, porque creo que ao final pois é de xustiza que todo o mundo poida acceder a unha cultura libre para todos. As entradas sairán á venda este xoves ás 9 da mañá, tanto no portal da taquilla.es como na Oficina de Atención Cidadá do Concello. O prezo é de 4,5 €. Pois así, con Fran Sieira, o seu último espectáculo, rematamos por hoxe. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado o programa de entrevistas Falemos. Graciñas, como sempre, por estaren aí. Adeus.